Que o Señor sexa convosco. E contigo tamén. Proclamación do Santo Evanxeo segundo Lucas. Gloria a ti, Señor. Naquel tempo, Xesús, cheo de Espírito Santo, volveu do Xordán e o Espírito levou ao deserto adiante durante 40 días, onde o tentou o Satán. Naqueles días non probou bocado, pero ao cabo deles sentiu fame. E díxolle o Satán: "Si é o Fillo de Deus, manda que estas pedras se volvan pan." Respondeulle Xesús: "Está escrito: o home vive de algo máis que de pan." Despois levouno a un outeiro e mostroulle nun intre todos os reinos do mundo. Díxolle o Satán: "Dareiche todo o seu poder e toda a súa gloria, porque mos entregaron a min e doulle o seu a quen quero. Se me adoras, todo será teu." Respondeulle Xesús: "Escrito está: adorarás ao Señor teu Deus, e só a Él darás culto." Levouno logo a Xerusalén e plantouno no cumio do templo e díxolle: "Se é o Fillo de Deus, bótate de aquí abaixo, que está escrito: mandará os seus anxos para que te garden. E tamén levaráte nas súas mans para que non se manquen os teus pés nas pedras." Xesús respondeulle: "Está mandado: non tentarás o Señor teu Deus." E rematadas as tentacións, o Satán deixouno ata o tempo axeitado. Palabra do Señor. Loamos de Cristo.